Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios Ola, moi bons días a todos. Moitísimas gracias por acompañarnos neste 19 Congreso do Partido Popular de Ourense, Congreso extraordinario que damos neste momento declarado como iniciado xa. Moitísimas gracias por a vosa compañía. Para nós, para Manu, para Pablo, para Adri e para Eugenia e para mí mesma foi unha satisfacción traballar na organización deste Congreso, algo que fixemos con moitísima ilusión, esa ilusión
que tamén se ve nas caras de todos os que hoxe nos acompañades. Así é que, sin máis, paso a dar lectura da acta na que propoñemos os membros da mesa deste Congreso. En Ourense, sendo as 12 horas do día 9 de xullo de 2024, segundo o establecido no artigo número 29 do Regulamento do 19 Congreso Provincial Extraordinario do Partido Popular de Ourense, a presidenta da Comisión Organizadora presenta a proposta da Mesa do Congreso que estará integrada por presidente don Miguel Ángel Santalices Vieira, vicepresidenta dona Belén Iglesia Cortés, secretario don Manuel Pardo Cid, vogais don Alejandro Pérez Martínez e eu mesma como representante do Comité Organizador. Así é que eu, sin máis, cedolle a palabra e os sitios á Mesa do Congreso. Moitísimas gracias. Hai que votar, perdón, los fallos del directo. Hai que someter a votación esta proposta que facemos desde o Comité Organizador. Entra ahora o presidente? Sí. Bueno, pois vamos a recibir con un forte aplauso a don Luís, candidato a presidente. Procedemos a votar a man alzada cunha cartulina de color azul sí á Mesa do Congreso, vermello non, espero que non haxa ningunha, e blanco a abstención, que tamén espero que non haxa ningunha. Mans arriba. Yo tamén tengo la mía por aquí. Bueno, creo que por unanimidade está aprobada a Mesa do Congreso e agora sí podedes subir. Bueno, bons días. Saudamos a todos e a todas, tanto os compromisarios como os invitados, como os directivos cargos que viñeron hoxe de Santiago, a xente que axudou na organización deste congreso. Bueno, pois todos benvidos e vamos a comenzar porque creo que o tempo que nos fai falta, non? Entón, o primeiro hai que someter a este plenario a aprobación definitiva do texto do regulamento do 19 Congreso Provincial Extraordinario do Partido Popular de Ourense, aprobado polo Comité Executivo do Partido Popular de Galicia na súa reunión do 12 de xuño de 2024
en Santiago de Compostela. A votación farémola como anterior, man alzada, coas cartolinas que se atopan no interior das carpetas dos compromisarios. Votos a favor, votos en contra, xa sabedes, azul, tal. Votos a favor, vamos co primeiro. De quen é ese teléfono? Aprobámola por unanimidade. Entonces declaramos aprobado o regulamento do 19 Congreso Provincial Extraordinario do Partido Popular de Ourense. E agora corresponde, como primeiro punto, cederlle a palabra, ten a palabra, Sandra Quintas Vázquez, en representación da Xunta Xestora do Partido Popular de Ourense, que presentará o informe de xestión dende a súa constitución. Ten a palabra Sandra Quintas. Gracias, presidenta da Mesa, gracias a todos os membros. Secretaria xeral do Partido Popular en Galicia, querido candidato á presidencia do Partido Popular de Ourense, a todos os cargos que nos acompañades de Madrid, creo que tamén eurodiputados, os de Santiago, a todos os compromisarios, compromisarias, invitados e invitadas, amigos e amigos en xeral do Partido Popular, benvidos a este 19 Congreso do Partido Popular de Ourense, o Congreso da xente. Luís Menor tiña claro desde o minuto 1 cal iba a ser o lema deste Congreso, porque temos claro que vós sodes os que facedes grande este partido. Isto é un exemplo máis de todo ese ano que levamos de procesos electorais, de grandes esforzos, grandes movilizacións, e hoxe un 13 de xullo, sábado, que todos seguramente tiñamos mellor cousa que facer, estades hoxe dándonos este calor. Gracias, gracias infinitas. En calidade de secretaria da xestora provincial de Ourense, posto que desempeñei ata a convocatoria deste congreso, pois tócame presentar ante este plenario un informe sobre as actividades desenvolvidas por parte do partido durante os 8 meses, aniversario que se cumple hoxe mesmo. Para dar conta pois deste informe, nada mellor que facelo pois un repaso cronolóxico, e como dicía, iniciábase un día 13, tal como a hoxe, pero de novembro do ano pasado, en Santiago de Compostela. O Comité Executivo do PP de Galicia aprobaba a constitución dunha xestora en Ourense, presidida por Luís Menor, cuyo obxectivo máis inmediato era poñer ao partido a pleno rendemento para dar a primeira maioría a Alfonso Rueda. A xestora, como todos sabedes, comenzaba con 80 membros, pero era preciso ampliar a base e, por esa razón, Luís Menor solicitou e conseguiu ampliar a xestora provincial ata os 130 membros coa incorporación de todos os alcaldes e portavoces populares da provincia. Esta era a mellor vía para garantir que chegase a todos os recunchos de Ourense a mensaxe de seriedade, estabilidade e sentidiño que define o proxecto do Partido Popular. O primeiro dos acordos adotados pola xestora foi unha aposta clara do noso presidente Luís de por un sistema de organización comarcal. Este sistema tiña por obxectivo mobilizar a todo o partido por todo o territorio, reforzar a nosa condición de formación política coa maior presencia na provincia e coñecer mellor o sentir da cidadanía. As primeiras reunións deron comenzo a finais do ano pasado, empezamos na comarca de Celanova e seguimos en Valdeorras. Xa despois neste ano sucederon as convocatorias no Ribeiro, no Carballiño, a Limia, a Baixa Limia, Terras de Tribes, Caldelas, Viana e as comarcas de Ourense e Verín.
Unha fórmula a dos comités comarcais que enseguida deu os seus froitos e vímolos en cada unha das convocatorias realizadas, onde comprobamos que había, como ben dixo entón o noso presidente, fame de partido. Fame de partido e de triunfos, porque as reunións comarcais serviron de base para preparar e mobilizar o partido en todo o territorio cara ás eleccións autonómicas. Así, fomos capaces de deseñar unha campaña con máis de 100 actos electorais na capital, máis de 80 na provincia, cunha media de 12 actos diarios, algo que non está ao alcance de calqueira partido, con mítines casi históricos, como o celebrado no Balco de Valdeorras ante máis de 500 personas, ou a impresionante demostración realizada no mitin de peche de campaña no Pabillón dos Remedios, onde conseguimos unha vez máis encher a cancha con preto de 5.000 persoas. Así, contribuímos a esa primeira maioría de Alfonso Rueda co apoio ao PP de un de cada dous ourensáns, é dicir, o 50% do electorado da provincia. Ademais, mantivemos os 8 deputados ourensáns no Parlamento de Galicia e fomos a segunda formación popular en Galicia en porcentaxe de votos despois de Lugo. Un reto importante porque non tiñamos a situación de outras provincias. Aquí xogábamos co hándicap de que tiñamos un partido independiente que se presentaba nas autonómicas. Pero, aínda así, como digo, mantivemos eses 8 diputados e conseguimos 6.000 votos a maiores. Esas mesmas reunións comarcais foron o punto de partida para as campañas das eleccións europeas. Tiñamos claro que aquí non hai campañas de segunda nin de terceira e que un bo resultado contribuiría tanto ao partido galego como, sobre todo, a España. Afrontamos estas eleccións en clave municipal chamando a mobilización porta a porta, conscientes do cansanzo electoral. Daí que optamos polo citado modelo de reunións comarcais, cos cargos e militancias máis activas. E podo dicir que foi neste momento onde comenzamos a percibir a implicación da xente. A maquinaria popular seguiu a funcionar porque nunca parou e así organizamos medio cento de actos na cidade e na provincia con máis de 3.000 asistentes. Ese traballo tiña que ter recompensa e así foi. O domingo, nas eleccións europeas, obtivemos o 51,4% dos votos, incluído o reconto do voto exterior, o que nos converteu na primeira provincia, non só en Galicia, senón tamén de toda España, en apoio ao Partido Popular. O triunfo, tanto nas autonómicas como nas europeas, foi o triunfo de todos vós, do inmenso batallón de persoas que formamos parte deste partido. Pero non esquezamos a confianza depositada no PP por esa gran maioría de cidadáns que escolleron a nosa papeleta, porque teñen postas as súas esperanzas no noso proxecto político como o mellor para Ourense, para Galicia e para España. Quero tamén poñer en valor o grandísimo traballo desenvolvido por alcaldes, portavoces, concelleiros, cargos institucionais, voluntarios, militancia e, como sempre, a desinteresada axuda de interventores e apoderados. Son as eleccións europeas, puxenos a disposición do partido 1.100 persoas para representar o PP nos colexios electorais. Iso non está ao alcance de ningunha outra formación política en Ourense. Pero, con todo, lanzo esta pregunta ao plenario. Podemos estar satisfeitos con este traballo? Ben sabedes a resposta. Claro que non. Temos que seguir aferrándonos ao traballo constante para seguir que se incremente a confianza dos ourensás e siga medrando ao noso partido. Pois ben, vou rematando, pero non quero deixar de dar as gracias ao noso presidente Alfonso Rueda, a secretaria xeral Paula, por arrouparnos ca súa presenza en 3 das 5 reunións mantidas pola xestora provincial nestes 8 meses. A primeira, con motivo da campaña electoral das autonómicas, a segunda para celebrar o triunfo en Galicia e a última para poñer en valor o peso de Ourense no novo
Goberno galego con eses 13 altos cargos ourensás. Moitas gracias polo apoio constante. E gracias, moitísimas gracias, as gracias con mayúscula, para todos os populares que vos implicastes para que este período non fose só unha mera transición, senón a base sólida dun partido que afronta sempre con maior rigor os retos máis grandes. Pero vai pola miña parte, pois as gracias de máis sentidas a todos os alcaldes, portavoces, a todos os cargos do Partido Popular de Ourense, a toda a militancia que fixestes que estes 8 meses o meu traballo fora tan fácil. Gracias, gracias infinitas. Gracias, Sandra. Polo tanto, escoitado xa o informe, sometemos á votación o mesmo. Unanimidade. Todos están a favor deste informe. Pasamos, polo tanto, queda aprobado o informe de xestión presentado pola secretaria da Xunta Xestora do Partido Popular de Ourense, a quen lle agradecemos o seu traballo realizado ao longo destes meses. Gracias. E agora pasamos ao apartado de proclamación da candidatura. En este sentido, teño a ben anunciar que, cumprindo coas formalidades establecidas no regulamento do Congreso, só se presentou unha candidatura. E para elo dou lectura do acordo de proclamación asinado pola Comisión Organizadora do Congreso e que di: en Ourense, ás 12 horas do día 21 de xuño de 2024, unha vez rematado o prazo fixado no regulamento do 19 Congreso Provincial Extraordinario do Partido Popular de Ourense, a Comisión Organizadora do Congreso comprobou que só se presentou unha única precandidatura á presidencia do Partido Popular de Ourense, encabezada por don Luís Menor Pérez. Tras verificar que dito precandidato reúne os apoios estatutaria e regulamentariamente requeridos e constatar que cumpre cos restantes requisitos exixibles, acorda por unanimidade proclamar como precandidato único á presidencia do Partido Popular de Ourense a don Luís Menor Pérez. Ora pasaremos ao apartado do presidente, do próximo presidente, que lle vou a dar a palabra, polo tanto, para o seu discurso e tamén para presentar a súa candidatura. E para elo ten a palabra o candidato á presidencia do Partido Popular de Ourense, don Luís Menor Pérez. Bueno, pois, moi bo día a todos. Chegou o día. Chegou o día e o primeiro, dende logo, ten que ser unha palabra que vou a repetir moitísimo esta mañá, porque teño logo outra intervención, pero que non pode ser outra que gracias, moitísimas gracias, desde logo, por estar aquí, por todo este apoio, en definitiva, por ese cariño, por ese apoio que sentín desde o primeiro día que collemos a xestora do Partido Popular. Bueno, gracias a todos por xa a esta hora, e confío en que concurrirá máis xente, enchamos este pabellón. Isto é unha imaxe máis da mobilización da que é capaz o noso partido. Isto reflexa un esforzo moi importante e, sobre todo, tendo en conta as datas na que nos atopamos. 13 de xullo, menos mal que non hai moi bo tempo, porque senón isto sería unha desbandada.
días complicados, pero días necesarios totalmente, porque non hai un minuto que perder no partido. E logo das citas electorales que tuvemos que afrontar, sin dúbida, este é un momento de normalizar estatutariamente o goberno deste partido. Como dixen xa en moitas declaracións, e quero dicilo ante vós, compromisarios, invitados, amigos, amigas, este non é o meu congreso. O congreso é o congreso no que a min, previsiblemente, salvo que haxa unha catástrofe, me nombraredes presidente, seré elexido presidente. Pero non é o meu congreso. Teño moi claro, o noso lema sempre foi e sempre será, e ademais é o ADN do Partido Popular, isto é o congreso da nosa xente. Vos sodes os protagonistas. Grazas, por tanto, en primeiro lugar aos compromisarios, evidentemente, que xa estades ateigando esta pista central e que representades estatutariamente a opinión, o sentimento do partido, e gracias, dende logo, aos milleiros de simpatizantes comprometidos, voluntarios, dispostos a botar unha man sen pedir nada a cambio, como faguemos sempre neste partido. Hoxe é unha boa mostra, xa digo, nestas datas e nestes momentos, congregar esta cantidad de xente só pode facelo o Partido Popular. Gracias tamén, como decía a miña querida compañeira Sandra, a nosa secretaria xeral, grazas tamén ao Partido Popular de Galicia. O Partido Popular de Galicia que aquí temos ahora mismo representado por a nosa secretaria xeral, por Paula Prado, que tanto nos ten axudado. Nos ten axudado na organización deste congreso, pero iso é o de menos. Nos ten axudado desde o minuto 1 que eu, dende logo, collín as responsabilidades da xestora e sempre estuvo aí. Dá igual que se lle mande un mensaxe ás 7:30 da mañá que ás 11 da noite, sempre está aí. Sempre está aí. Por lo tanto, mil gracias, Paula, mil gracias ao Partido Popular de Galicia por apoiar a Ourense. Esta situación de transitoriedade que vivimos no partido durante os últimos meses non impediu que tuveramos unhos grandes resultados froito da extraordinaria organización e do extraordinario peso que ten o Partido Popular. Xa se falou aquí, o segundo mellor resultado de Galicia en porcentaxes nas autonómicas, e non era fácil. O mellor resultado de España nas europeas, que tampouco parece fácil. Paula, se conseguimos estes resultados, secretaria xeral, sen estructura orgánica formal, que tanto votamos en menos en moitos momentos, o gallá me equivoque se che digo que cun partido definido aínda imos ter en Ourense uns cuantos domingos de alegría. Tras estes resultados non existe outra fórmula en todos os ámbitos da vida como é o traballo de persoas, de moitísimas persoas comprometidas co ideario que defende o Partido Popular e que neste momento en España ademais é extraordinariamente importante. Igualdade de dereitos en todos os españois alá donde vivan. Este momento, este sentido, esta frase ten moitísimo sentido, este principio ten moitísimo sentido. A nosa xente está co partido. Nestas últimas semanas puiden comprobar como os populares ourensáns, todos vós, mantivestes moi altas as gañas de participar activamente na vida do partido. Digo porque, inda que só había unha candidatura e pudéramos facer un traballo máis discreto ou de menos intensidade, acudimos novamente a todas as comarcas e aí chegamos para presentar a nosa candidatura a máis de 700 persoas, militantes, fundamentalmente simpatizantes. Non foron mítines, foron realmente traballo de vestuario, traballo de partido.
Celanova, a Baixa Limia, o Ribeiro, Carballiño, Tribes, Ourense, Valdeorras, a Limia e Verín foron os lugares onde celebramos estes encontros. E aí plantexamos as nosas propostas que vos vou a resumir. E aí recibimos esa información, esa complementariedade que tanto se necesita. En política hai poucas fórmulas máxicas. Sabedes que casi todo está inventado e que todo pasa por unha serie de palabras máxicas, pero difíciles a veces de poñer en marcha. Proximidade, presenza, escoitar e ser solución para os nosos veciños. Ise é o ideario co que nos presentamos e ese é o ideario deste equipo que hoxe pide a vosa confianza. Orgullo de partido. Para chegar a iso, temos que ter claro o noso rumbo, como se organiza o traballo político e como se funciona. E isto refléxase nesa palabra orgullo de partido ao que me referirei na segunda intervención. Pero brevemente, cando un se presenta a unhas eleccións, ten que ter un programa e ten que ter un equipo. O programa, basicamente, xa o coñecedes porque o fixemos chegar nestas reunións comarcales, pero aquí, brevemente, quero recordalo. Medidas de organización e medidas de funcionamento. En canto a organización, reclamastes e vades ver logo a necesidade dunha potente asesoría xurídica ao servicio dos militantes. E aquí vamos a demostrar cun comité de moitos compañeiros expertos en dereito e expertos en definitiva en asesoría que somos quen de resolver ese problema. Tamén sabemos que os portavoces son probablemente, ali onde non gobernamos, a xente que máis precisa a nosa axuda. Ises portavoces tamén, con ese comité, que logo diremos, tamén será obxecto de especial atención por parte do partido. Aquí temos, estes días decíanme, bendito entre todas as mujeres, aquí temos moitísimas compañeiras que estades aquí por a vosa valía. Aquí non estades por cuotas, estades porque sodes as millores. Pero como aínda seguro que hai moito talento fora do partido, vamos a tratar de atraer máis talento femenino ao partido e para iso elexiremos a unha vicesecretaría de Igualdade que será encargada de velar, evidentemente, por a igualdade, pero sobre todo, por incentivar a participación de máis mulleres no partido. Este partido é un partido transversal, un partido que colle todos os territorios e que colle todas as idades. Por eso queremos fixarnos nise Consello de Veteranos. A xente no Partido Popular querémola, independentemente de que este no principio, no medio ou no final da súa etapa pública. Querémola, queremos o seu Consello e queremos darlle o seu apoio. Por eso, habrá un Consello de Veteranos onde estarán algúns alcaldes en activos, pero moita xente que xa non está na primeira liña política. Pero tampouco renunciamos á mocidade. Aquí hai moita xente moza e cada vez máis xente moza se chega ao Partido Popular. Sodes o futuro, sodes o relevo e creemos en vós. Por lo tanto, teremos en conta e potenciaremos extraordinariamente a nosa organización Novas Xeracións. Tamén estamos ante un cambio de paradigma. Ourense, Galicia, España, xa non é un sitio de emigración, é un sitio que recibe emigrantes e, por lo tanto, queremos ter unha política específica para toda esa xente que chega a noso país, que chega a nosa provincia e que o Partido Popular ten que ser a súa casa política, tenlle que dar esa resposta. Non lle vamos a deixar a nadie esa bandeira. Tamén queremos consolidar esa estrutura local, sobre todo onde funciona menos, onde o mellor estamos na oposición ou temos pouca representación, e non olvidarnos do que funciona tamén ou do que está funcionando, adiantarnos a calquera problema, problema que podía xurdir. Por suposto, como decía
a nosa secretaria, vamos a darlle carta de naturaleza total a esa estructura comarcal que funciona ás mil maravillas. O partido, os dirixentes, timos que ir ao territorio. Non podemos esperar na sede que veña a xente a vernos. Temos que ir ao territorio, temos que conocer a xente, temos que pisar ese territorio e os seus problemas que vos digo que é moi diferente ao longo de toda esta provincia. E tamén estamos nun congreso, estamos diante de militantes, estamos diante de simpatizantes e, por lo tanto, estamos diante de xente que temos que coidar. Sodes os nosos activos, sodes o noso exército. Así que vaise a crear unha vicesecretaría de atención ao afiliado. E logo, algunha cuestión de funcionamento. Hai poucos meses aquí ao lado houbo unha interparlamentaria nacional e nós, sin esas pretensións, queremos facer como unha interparlamentaria provincial, porque somos diputados, senadores, diputados autonómicos, diputados provinciales, e todos temos que ter unha relación, senón sentímonos a veces un pouco aillados, pero iso tense que complementar con unha coordinación con cargos, directores xerais, directores territoriais, toda a xente que está en cargos nas diferentes, no partido, en diferentes administracións. Temos que ter unha maior relación co partido, e iso é outra cuestión importante. Tamén non renunciemos á formación, que é algo esencial, tanto para os que levamos un tempo, como sobre todo para os que entran, e moitas veces entran con pouco bagaxe, e hainos que axudar. Esencial a comunicación. A comunicación sabemos que o é hoxe prácticamente todo, ou casi todo. Primeiro, temos que facer as obras, pero non é suficiente se non as comunicamos. Non é suficiente se facemos as cousas e non se dan a conocer. E remato ca organización. Eu quero as sedes abertas do partido. As sedes teñen que estar abertas, teñen que ser a casa de todos. Home, en Ourense é máis fácil na capital, pero temos sedes comarcales as que temos que poñer en valor, temos que poñer como punto de referencia. E logo, remato, porque non todo vai ser traballar, e tamén reivindico o día, crear un día do orgullo do partido, unha romaría popular, unha festa do partido en Ourense, anual, onde nos xuntemos todos e nos sintamos orgullosos deste partido que temos. Queridos amigos, todo isto faise con xente. Eu agora lamento que vades a aguantar un chorreo de nomes, pero non é un chorreo de nomes, é un chorreo de recoñecementos. É unha exposición da riqueza que este partido ten na nosa provincia. Estas medidas hainas que implementar con nomes e apelidos, hainas que implementar con cargos, e iso é o que fagamos. Xa anuncio que somos moi amplios. Xa sei que a secretaria di que isto non é así, pero ao final, como é unha boa persona, permítenos a singularidade de Ourense. Este é o Partido Amplio de Ourense. Polo tanto, antes de dar lectura á candidatura, anuncio que é unha candidatura ampla. Eso quedou claro. Que é unha candidatura de renovación. Hai moita xente que entra por primeira vez en cargos de responsabilidade, pero tamén de continuidade. A min non me vale que digan que sempre están os mismos. Se os mismos valen, teñen que seguir. Se os mismos valen, teñen que seguir. E, por suposto, unha candidatura que se aparece o máis posible a Ourense, que recolle todas as idades, todos os sectores de actividade e, sobre todo, tamén todos os territorios. Eu o que lles pido aos compañeiros que me van a acompañar nesta nova etapa é compromiso, o mismo que eu ofrezco. Compromiso moi claro.
tendes que ter a enorme responsabilidade como cargos do partido que representades o partido máis grande de Ourense, o partido o que acude a xente cando realmente ten problemas. Se quere líos, vai a outro. Se quere solucións, ven ao Partido Popular. Facer unha lista non foi doado. Espero que non me quede casi nadie fora, pero isto está sujeto a ampliacións. De acordo? Co cual non hai ningún problema. Eu o que teño que decir antes de nombrarvos é que moitas gracias por aceptar a invitación. A moitos dou por suposto que xa sabía de esquivades e por iso non vos chamei. Na vida, porque é imposible. Pero moitísimas gracias por a invitación a participar directamente na vida política do PP. Toca elexir. Eu intentei elexir a todo o mundo que creo que pode aportar, pero insisto, isto non é algo pechado, algo que non se podía mover. E comenzo ca lectura. Solo un rogo. Como somos moitos, non empecedes a aplaudir en cada un diles. Digo, é un rogo de funcionamento, vale? Ao final, se estades de acordo, aplaudides, e se non estades de acordo, pois xa sabedes o que hai que fazer. Bueno, moitísimas gracias. Vamos a ler os integrantes da lista que me acompañan. De presidente, quen vos fala, de vicepresidenta Marta Novo Iglesias, xa anunciada, alcaldesa de San Cibrao, de secretaria xeral, nosa Sandra Quintas, de xerente, o noso xerente Luís Vergara, de presidente de Novas Xeracións, Nacho Campo. Empezamos por as vicesecretarías. Vicesecretaría de Organización, Manuel Pardo Cid, o noso delegado. Estará acompañado por Luciano de Cualedro, Pablo de Celanova, Francisco Javier, portavoz de Coles, Miguel Prado de Ourense e Delmiro de Ourense. Segunda, Vicesecretaría de Igualdade, Elena Freijedo Ledo. Estará acompañado por Teresa Barge, teniente alcalde de Piñor. Estará acompañado por Teresa, alcaldesa da Bola e diputada provincial, Lucía Rodríguez, Elena Rodríguez Justo, concelleira en San Cibrao, María Antonia Rilo Veiga, unha histórica, Carmen Conde de Viana do Bolo e Cristina de Entrimo. Vicesecretaría de Movilización e de Atención ao Afiliado, Jaime Sousa Seara, alcalde de Cartelle. Estará acompañado por Eva María Barrio López, de Riós, Manuel Pérez, alcalde de Padrenda, Noelia Pérez, diputada e concelleira en Ourense, Adriana, portavoz en Vilar de Vós, Fran Padín, de Carballiño, e Iria Garrido, da Merca. Vicesecretaría de Migración, non pode ser outro, Antonio Rodríguez Miranda, Rubén del Río Freire, o seu coordinador é natural da Bola, Javier González Fernández de San Cibrao, Manuel Alejandro de Ramirás e Lorenzo González de Ourense. Vicesecretaría de Coordinación Territorial. Estará encabezada por Ricardo González, alcalde de Toén. Por a comarca, aquí nombramos unha serie de, moitos estaban xa nombrados, pero agora oficializamos unha serie de os que son os representantes comarcales. Por a comarca de Carballiño, José Luís, alcalde de Piñor. Por a comarca do Ribeiro, Rodrigo, alcalde de Arnoia. Por a comarca de Ourense, Manuel Pérez, alcalde de Paderne de Allariz. Por a comarca de Celanova, José Luís Ferro, exalcalde e parlamentario. Por a comarca de Allariz, Maceda, Manu Fernández Movilla, alcalde de Baños de Molgas. Por a comarca de Terras de Caldelas, César Enríquez, o noso cachín. Por a comarca de Tribes, Paco de Chandrexa. Por a comarca de Valdeorras, Patricia Lamelas, alcaldesa de Larouco. Por a comarca de Viana, Melisa Macía, alcaldesa de Villariño. Por a comarca de Monterrei, José Luís Suárez, alcalde de Monterrei. Por a comarca da Limia, Susana Vázquez Dorado de Porqueira, e por a comarca da Baixa Limia, Israel León, teniente alcalde en Muiños. Vicesecretaría de Termalismo. Vicesecretaria María Belén
Gómez Quevedo, a delegada, a responsable da Xunta. Como vocales, María Carmen Yáñez, alcaldesa de Lobios, Rogelio Martínez, de Arnolla, Flora Moure, de Ourense, José Víctor González, de Cortegada. Vicesecretaría de Turismo, o noso director xeral, Xosé Manuel Merelles, que ten que darnos moitos cuartos por Ourense. Alcaldes que acompañan Julio Temes de Nogueira, Andrés Montesinos de Viana do Bolo, Alberto Cacharrón e Jacomo Gómez de Orellana. Vicesecretaría de Educación, o noso exconselleiro e exalcalde, Jesús Vázquez Abad. Acompaño Pura Rodríguez, de Gomesende, Judith Fernández Novoa, directora xeral, Jorge Rubén San Pedro Grande, director territorial, Belén Iglesias Cortés e Diana Carrera de Ourense. Vicesecretaría de Sanidade, o noso xerente, Santiago Camba Iglesias. Estará acompañado por María José de la Torre, jefe da UCI en Ourense, José Manuel Garrido San Pedro, alcalde da Merca e médico, Rosendo Luís Fernández, o noso compañeiro e médico tamén, e Laura López del Castillo, directora territorial de Sanidade. Vicesecretaria de Servicios Sociais, Amparo González Méndez. Estará acompañada por Inma Moreiras, Eugenia Díaz Abella, Diana Sulleiro de Punxín e Luz do Porto de Allariz. Vicesecretario de Medio Rural, José Antonio Armada Pérez. Estará acompañado por Miguel Ángel Viso, parlamentario e exalcalde, Abelino Pazos, alcalde de Castrelo, Emilio José Pazos, alcalde de Trasmiras, Sindo Lamas, alcalde de Sarreaus, Antonio Iglesias, alcalde de Lobeira, Fernando Taboada, alcalde de Beado, e Servando Álvarez Pousa de Xinzo, un traballador nato por o campo. Vicesecretaría de Deporte, recuperamos a outra persoa, Marta Míguez Telle, secretaria xeral do Deporte. Estarán José Mario Guede, Bernardino González, Manuel Pérez, o xefe de Deportes, e Quique, o noso asesor de Deportes. Vicesecretaría de Xuventude, teño vos a todos en tensión, Manu Novoa González, o noso secretario, o noso presidente en Ourense. Lorena Carracedo, o Bolo, concelleira. Alejandro Pérez, concelleiro, Castro Caldelas. Borja de Ourense, Iker de Barbadás, Daniel de Cartelle e Pablo Fernández de Ourense. Comité Electoral, Rosa Quintana, outra vez che toca, Rosa. E secretario, Ana Méndez. Comité de Política Municipal, importante, Patricia Torres Madureira, alcaldesa de Boborás e diputada provincial, a nosa portavoz. Estará acompañado por Mario Rodríguez, alcalde de Esgos, Fernando Rodríguez, alcalde de San Amaro, Antonio Montero, alcalde de Avión, Ana María Moreiras, concelleira en San Cibrao, María Gajardo, concelleira en Pereiro de Aguiar. Comité de Emprego e Comercio, titular o noso conselleiro, José González Vázquez. Estará con noso director xeral, Gabriel Alén, Marta Vázquez, a directora, Pepe Araujo, Manuel Ángel Fernández Quintas de Barbadás e Diana González Fumega, concelleira de Comercio, ahora xa en Carballiño. Comité de Relacións Institucionales e Interparlamentarias, que é mellor que a Miguel Ángel Santalices Vieira, acompañado de outras persoas que conocen moi ben o partido, como é a nosa senadora Carmen Leite, e despois persoas que sempre traballan a fondo por o partido, como María José del Brío e Cristina Romero. Comité de Industria e Minería, Mari Carmen González Quintela, alcaldesa de Carballeda e deputada provincial, acompañado por o director xeral Pablo Fernández Vila, por Marco Ríos Alén, portavoz en Carballeda, e por César Blanco, empresario en Nogueira. Comité de Reto Demográfico, o noso alcalde Juan Anta Rodríguez. Estará acompañado por José Manuel Castro Blanco dos Blancos, Elías, alcalde de Rubiá, Marisol Borrajo, portavoz na Teixeira, María Rodríguez Outeiriño e Noelia Quintana Espinoso de Taboadela.
Comité xurídico, un das grandes apostas. O orden dos comités non significa importancia, simplemente os organizamos así. Estará encabezado por o secretario de Concello Miguel Ángel, que ahora mismo é militante en Xinzo. Por outro secretario de Concello, José Antonio Cerdeira, do Carballiño. Por Miguel Ángel Michinel, catedrático. Por Silvia Dorado, a delegada, a nosa secretaria territorial. Por Ángel González Rosas, abogado. Ernesto Pérez González, exalcalde de San Amaro, experto sobre todo en ordenanzas fiscais, e por Sonia Ogando, efectivamente, de Ourense. Comité de portavoces, pois aquí estarán todos os portavoces, encabezados por alguén que sigue sendo portavoz, pero que, por sorte, xa ten responsabilidades de goberno. Pepe José Castro Gil, conocido por Pepe, o noso portavoz, o teniente alcalde en Carballiño. Acaba de estar na oposición e agora está no goberno e seguramente axudará máis. Estarán o resto todos os portavoces: Antonio Fernández Veiga de Xinzo, Lara Silva de Verín, Álvaro da Rúa, Antonio Melo do Barco, Chelo Bispo de Barbadás, José María Lago da Gudiña, Josefina de Sandiás, José Ángel Sampaio da Moeiro, Camilo Fernández Freire de Rairí de Veiga, Juan Carlos Rodríguez Matías de Ramirás, Toño Paz de Taboadela, José Pinto de Vilamartín, Marcos Calvallal de Montederramo, Manuel Cerdeira do Irixo, José Albino Bastos de Entrimo, Rubén Quintas de Maceda, Roberto González de Pobra de Tribes, Jesús da Mezquita, José Antonio Valencia de Calvos de Randín, María del Carmen Manso de Castrelo do Val, José Graña de Parada do Sil, Carlos Goñi de Petín, Óscar Seguín Lamelas de Vilar de Barrio, Manuel Alberto Pardellas de Melón e Mónica Quintas de Vilar de Santos. Comité de veteranos. Encabezámolo por unha persoa que creo que ten un bagaje incuestionable, o alcalde das maiorías absolutas en Ourense, Manuel Cabezas Enríquez. Sígueno outros que están en actividade e outros que os temos que ter con nós. Amador Vázquez de Villamarín, que está en plena forma, José Antonio Pérez Cortés, que está en plena forma, etc. Non podemos olvidar eso. José Luis Gavilanes, José Luis Gavilanes de Xunqueira, Manuel Prado de Beariz, Manolo Seoane da Peroxa, compañeiro na Diputación, Manuel Pedro Fernández, exalcalde de San Cibrao de Arbiñas e teniente alcalde, José Luis Valladares, alcalde de San Cristóbal de Cea, Tomás Pérez Vidal, José Luis Rodríguez Cid, Isaac Vila, que veu a apoiarnos neste proceso con a súa edad, e creo que lle debemos, ten moita ilusión e creo que lle debemos ese recoñecemento. Sabedes, é alcalde de Xinzo, José Antonio Feijóo de Baltar, Manuel Vázquez, alcalde de Punxín, Eliseo Fernández, alcalde compañeiro meu de Pereiro de Aguiar, Juan Manuel Jiménez Morán, alcalde de Verín, Enrique Novoa, alcalde de Ourense, Poli, Aurelio Gómez Villar, Manuel Cardoso, alcalde de Vilar de Bos, Francisco Armado Veiga, alcalde de Ríos, César Parente, alcalde de Nogueira, Manuel Jorge Velo, alcalde da Merca, José Manuel Fernández, alcalde de Paderne de Allariz, Amancio, alcalde de Toén, Manuel Freire Couto, alcalde de Barbadás, Antonio Rodríguez Álvarez, alcalde de Montederramo, Edesio Yáñez, alcalde da Veiga, José Luis Suárez Conde, alcalde de Monterrey, Ventura Sierra, alcalde de Vilariño de Conso, Abelino García Ferradal, alcalde da Rúa, Joaquín Bautista, alcalde de Larouco, Manuel do Valsoto, tamén alcalde de Pereiro de Aguiar, Pilar, as nosas alcaldesas, Pilar de Ramirás e Conchita de Sandiás. Espero non olvidarme, de todos modos, xa sabedes que isto é ampliable. E vou rematando, de verdad, con esta tortura, pero coordinadores de área de Medio Ambiente, Marisol Díaz Mouteira, directora xeral. Área de Política Europea, José Manuel Pérez Blecua, alcalde de San Xoán de Río e compañeiro na Deputación, deputado provincial, Chemi. Área de Infraestructuras, Celso Delgado. Área de Cultura, César Manuel Fernández Gil, vicepresidente da Diputación e, sobre todo, alcalde de Ribadavia. Área de Vivienda, Benito Iglesias Padrón. Área de Formación, Estudos e Programas, Juan Casares Gándara. Área de Cooperación Transfronteiriza,
Plácido Álvarez do Baño, de Muiños. Área de Innovación e Novas Tecnoloxías, Jorge Pumar Tesouro. Área de Comunicación, Alberto Carnero. De Redes Sociales, Lorena Crespo. De Seguridade, Avelino de Francisco Martínez, xefe superior da Policía e alcalde de Cortegada. Área de Emerxencias, un fundador das emerxencias, Moncho de Laza. E área de Montaxe e Organización, que sempre nos botan unha mau, José Manuel García Fernández, que si non di nada, pero decimos que Maitane todo o mundo lo conocemos. Membros da executiva que non foron nombrados, e non os vou a repetir, con anterioridade. José Manuel Baltar Blanco, Ana Belén Vázquez Blanco, Ana María Villarino, Eloína Núñez Masíz, Víctor Manuel Baladrón Lamas, estes son todos conocidos, de Berín, Cristina Campero, diputada en Xinzo, Juan Carlos González Carvajales, alcalde de Pontedeva, Victoria Núñez López, presidenta xestora de Ourense, Francisco José Fernández, Paco de Leiro, Argimiro Marnotes Fernández, Miguel Ángel Viso Dieguez, Rosa Sánchez Gándara, senadora, Manuel Tejada Vidal, un compañeiro de Xusticia, Israel León de Muiños e Julio Suárez Álvarez de Xinzo. E remato. O presidente ten facultade para nombrar directamente ata 5 persoas como vocais deste equipo directivo. Eu teño un especial, tenderme que permitir un especial dedicación a 3 persoas que aceptaron esta encomenda e que, como se suele decir, teñen moito que perder e pouco que ganar nas súas vidas. Por lo tanto, maior todavía aceptación. Se non importa o orden, pero teño así. Ana Pastor Zapata non é Ana de Pontevedra, non é Ana Pastor, é a nosa xefa de neurocirugía do hospital da nosa residencia. Moitísimas gracias. Marcos González Joli, e do meu ámbito é o secretario coordinador provincial dos secretarios judiciais, letrados da Administración de Xusticia de Ourense. Moitísimas gracias, Marcos. E Manuel Blanco Gómez, en nombre dos representantes, Manolo, seguramente lo conocede, de Nova Sur, que tamén deu o paso adiante para formar parte deste equipo. Así que, moitísimas gracias. Bueno, creo que a candidatura reflexa exactamente os parámetros por os que dixe. Amplitude, chega a todo o mundo e, sobre todo, reflexa como nadie o que é esta provincia. Pero digo unha cousa e remato esta intervención. Que nadie se sinta... Démoslle voltas, démoslle voltas. Pero que nadie, por favor, se sinta excluído deste proxecto. Este proxecto é o proxecto da xente. E, por lo tanto, calquera que queira acudir a calquera comité, a calquera tipo de axuda, aquí estamos abertos. O importante é que aportemos, o importante é que funcionemos. E despois desto estarei un pouco menos solo na labor de guiar este extraordinario partido. Moitas gracias.
Bueno, pois agora, logo de escoitar o presidente e a súa candidatura, procede a votación. Polo tanto, neste momento, ábrese o período de votación no que os compromisarios e as compromisarias deben votar nas urnas que están situadas na pista anexa dos deportes, no mesmo punto onde fixeron a acreditación. Pídeselle, por favor, que acudan a votar o antes posible para poder cumprir os tempos, vamos un pouco axustados, e poder facer en tempo a ceremonia de clausura. Para votar deben levar o DNI ou o carné de conducir e, por suposto, papeleta de votación que cada compromisario ten na súa carpeta. Suspendemos, polo tanto, para que poidan votar hasta as 12:15. Bellissima.
por favor, sentámonos. Reanudamos e damos un cariñoso saúdo de benvida ao presidente do Partido Popular de Galicia, don Alfonso Rueda, e ao presidente do Partido Popular de España, don Alberto Núñez Feijóo.
Benvidos, presidentes, a esta maravillosa cidade de Ourense. E agora vou a dar conta dos resultados. Votos emitidos, 575, votos válidos, 575, votos en branco, 36, votos nulos, 0, 539 votos a favor da candidatura de Luís Menor, o que supón o 93,74%, polo tanto, queda proclamado presidente do Partido Popular de Ourense, don Luís Menor Pérez. Somos un partido moi amplo e percibo que cada día máis xente se nos quera chegar. Abramos as portas do partido, abramos as sedes e que todo o mundo vexa que somos a única alternativa creíble para Ourense, para Galicia e para España. Hai moi bons profesionais no PP, de todos os ámbitos. Por iso temos que ser un partido con capacidade de proposta, de anticipación, e que nos vexan como unha alternativa alá donde todavía non gobernamos. Sempre dixen que son unha persoa de diálogo, que procura o consenso e que escoita. Ante todo, son alcalde e manteño que a clave para defender a túa veciñanza é saber escoitar, guste ou non guste o que che diga. Que máis pode pedir un alcalde que sentirse agrupado polos seus? Que máis pode pedir un presidente de Diputación que lle axuden os seus alcaldes? E que máis pode pedir un presidente de partido que a militancia lle confíe pilotar unha nova etapa? Teño unha máxima que todos xa coñecemos. Os votos pídense e débense. Os votos hai que devolverlos. Ten a palabra o novo presidente do Partido Popular de Ourense, don Luís Menor Pérez. Boa tarde de novo a todos e volvo a utilizar a palabra máxica, a palabra grazas, grazas, grazas por tanta confianza. Moitísimas grazas. Bueno, este ten que ser necesariamente un día de moitísimos agradecementos nesta intervención. Comenzando por vos, por os compromisarios que apoiastes dunha maneira masiva,
co voso voto, a miña candidatura á presidencia. Aínda queda algo por completar. Loitaremos duro para completar eso que falta. Moitísimas gracias á militancia, especialmente á militancia esta que hoxe ten unha moi importante presencia deste Pazo de Deportes, respondendo á invitación que se nos fai, e, por lo tanto, a miña primeira agradecemento é gracias por esa militancia. Non é fácil un mes de xullo, non é fácil un 13 de xullo, despois de 4 procesos electorales nun ano, volver estar aquí, neste caso no Congreso. Por iso, moitas gracias. E isto só reflexa algo que todos sabemos e que a veces os nosos rivais queren descoñecer. A enorme forza do Partido Popular, a enorme forza de Ourense. Grazas tamén a cantas persoas que, sin responsabilidade algunha no partido, dedicaron moitas horas de enorme esforzo para poñer en marcha esta nova etapa. Isto que parece fácil non o foi. E, por suposto, moitísimas gracias a toda a organización deste Congreso, deste 19 Congreso Provincial, que o fixemos no tempos que marcan os estatutos, pero nunhas circunstancias, efectivamente, un pouco anómalas, un 13 de xullo, e aquí estamos todos. Grazas a todos os convidados, hai moitos compañeiros de Madrid, moitos compañeiros de todo Galicia, de outras partes de España, e, por lo tanto, gracias. E, especialmente, se me permitides, dúas grazas especiais. Por unha parte, ao noso presidente autonómico. O noso presidente autonómico, estimado Alfonso, querido presidente e, sobre todo, querido amigo. Sabes que sempre poño en valor os 10 anos que traballamos xuntos, que tuven a fortuna de traballar ao teu lado e que eu sempre defenderei. Sabes que dixen que cando hai unha cita electoral na que ti vas de candidato, non eres un candidato, eres un amigo e así mo tes demostrado. Mil gracias por todo, Alfonso. Dixeches, porque tú eres moi amigo de poñer deberes, que unha das tradicións do Partido Popular de Ourense é esa tradición de marcar récords electorais en Galicia e en España. Pois xa te adianto que este novo e amplio equipo que formamos é moito de tradicións. Non vamos defraudar, vamos seguir manteñendo a tradición de gañar as eleccións. Moitísimas gracias tamén ao noso presidente nacional, Alberto Núñez Feijóo. Non cabe maior honra para Ourense que este aquí o seu fillo máis grande. Esa persoa que nunca olvida os seus orixes, esa persoa que se sinte na casa, esa persona que é o noso veciño máis famoso, pero tamén, eu creo, que dos máis queridos. Moitísimas gracias, presidente, moitísimas gracias por acompañarme no meu día. Eu xa llo dixen que me permito a licencia de contar unha pequena anécdota, porque como levamos tantas eleccións, nas eleccións autonómicas tuvemos varias ocasións de mitinear xuntos. E, é difícil mitinear ao lado do presidente, pero, non faguía o que podía. Pero o que foi moi importante foi esas conversas, esa sensación de esa loita que, a todo o pasado pode ser fácil, pero cando estamos no proceso sempre xera dúdas. E el sempre me decía unha cousa, chamábamos moitas veces, e me decía unha cousa: Luís, como vai Ourense? Ourense vai a responder nestas eleccións, necesitamos que Ourense responda.
E eu, que percibía o que pasaba en Ourense, sempre lle dixen, e por sorte pudemos cumplirlo, presidente, Ourense non vai a fallar, e non fallou. Moitísimas gracias. Estás na túa casa, estás cos teus veciños, estamos moi orgullosos de ti. Bueno, nestes eventos tamén toca sempre un apartado de agradecementos á familia. Lóxicamente, todos os que nos dedicamos á vida pública sabemos o coste que ten isto, sabemos o coste que ten en términos de non estar na casa, de deixalos moitas veces a un lado ou para atrás, e, por lo tanto, tenderme que permitir que tamén teña un recordo para os meus fillos, Víctor e Ana. Víctor non está hoxe aquí por motivos laborais, pero está con nós, e, sobre todo, para a miña sufridora, para a miña muller, que, bueno, sempre soporta, efectivamente, esta situación na distancia e na ausencia, moitas veces, que impón a política. Moitísimas gracias, Julia. Queridos amigos, un atesora un bagaxe profesional de servicio público, e eu aquí quero recordar brevemente as credenciales cas que un se presenta ou se presentou e foi elexido presidente do partido. Estamos falando un rapaz da parroquia de Calvelle, concello de Pereiro de Aguiar, no que teño a honra de ser o seu alcalde, e, por certo, saludo os meus veciños de Pereiro. Moitas gracias. Moitas gracias. Eu tive a honra de empezar a finales dos 80, con 22 anos, como concelleiro, cun maestro da política local como é Eliseu, 32 anos alcalde, vencedor sempre nesas eleccións, e que sigue comigo dándome consellos. Logo de que me apartei por motivos profesionales no 2009, volveronme chamar cando Alberto Núñez Feijóo recuperou a Xunta para o Partido Popular. E volvín outra vez ao primeiro nivel, primeiro a nivel máis funcionarial, xefe territorial da presidencia, sempre con Alfonso Rueda como meu conselleiro e despois vicepresidente, xefe territorial de presidencia en Ourense, secretario territorial da delegación en Ourense, director xeral de Emerxencias e Interior e da Academia Galega de Seguridade, e dende o 2019 alcalde do meu concello. E, por último, desde o 2023, presidente da Diputación. Amigos, este é un pequeno resumen, este é un pequeno bagaxe de experiencia que hoxe poño a cero. Hoxe poño a cero porque hoxe asumo unha nova responsabilidade con todos vós, e esa nova responsabilidade témola que facer con toda ilusión, con esta experiencia, pero partindo de prácticamente cero. E, sobre todo, asúmoa con total humildade e con total dedicación. Eu pídovos ser un equipo, eu pídovos reivindicar neste partido a bandeira da unidade, esa bandeira que nós temos a maiores, esa bandeira que tanto nos envidian os nosos adversarios e que fixo que en Galicia se fixera unha transición modélica e que en Ourense se fixera esa transición modélica. Pero, amigos, este partido non se pode parar. É o primeiro partido e, por lo tanto, calquera cousa que fagamos mal, vamos hacia atrás. E nós non queremos ir hacia atrás. Nós queremos ensanchar o partido. Nós queremos facer un partido aberto e plural. Hoxe, con esta, volvo a decir, extensísima executiva, o que se pretendeu é mandar un mensaxe moi claro. Un mensaxe de que aquí cabe todo o mundo. De que aquí
non votamos a nadie, de que aquí respetamos a todos que están no partido e todos que queren aportar, pero tamén é unha mensaxe de renovación, de incorporación de moita xente que figura nesta executiva e algunha con cargos moi destacados que dan o primeiro paso á política. E hoxe non é fácil dar desde un posto destacado o paso á política. Por iso, moitísimas gracias a todos que hoxe destes este paso. O municipalismo é un dos piares deste partido. Lóxicamente, eu son un declarado municipalista. Son un alcalde, pero as persoas que me acompañan nos primeiros postos do partido, a vicepresidenta e a secretaria xeral e moitísimos dos cargos que están a continuación son alcaldes. Son alcaldes, somos as persoas que estamos máis pegadas ao pobo, máis pegadas á realidade, e iso ten que ser unha base fundamental do noso partido. Calquera formación que se precie non se crea nun laboratorio, créase na rúa, créase falando ca xente. Esa é o secreto dos triunfos do Partido Popular. Falar ca xente, escoitala e gañar a súa confianza, ser creíbles na resolución dos seus problemas. Pero mirade, esa confianza que hoxe gozamos, acabamos de ser e podemos presumir de que somos a provincia con maior porcentaxe de apoio ao Partido Popular en España. Esa confianza non é nosa. Non a temos en propiedade. Esa confianza gáñase día a día. Si nos descoidamos, si nos apartamos da forma de traballar, de proximidade, de escoitar e de resolver, perderémola. E iso é un reto que lle mando a miña candidatura e que eu mesmo practicarei en primeira persona como sempre. Teño moi claro que nós temos que ser unha solución, nunca un problema. Hoxe damos un paso importante na organización do partido. Efectivamente, non era normal, como decíamos, afrontar eleccións como afrontamos aquí cunha xestora. Isto quero poñelo en valor. Unha xestora na que lle estou inmensamente agradecido a todos os membros da xestora que traballaron sin cargos, pero é difícil traballar sin unha estructura organizativa. Por lo tanto, esta estructura queda hoxe completamente consolidada. Estou seguro de que esa estructura nos vai a dar unha maior operatividade de cara ao funcionamento do partido e de cara ás vindeiras citas electorais. E eu empezo con retos. O primeiro reto que nos planteamos por parte desta dirección é trasladar a estabilidade que hoxe sale deste Congreso a todos e cada un dos concellos da nosa provincia. Temos que estar unidos e temos que estar estables, perfectamente organizados. Se non o estamos, a xente percíbeo e non nos dá a súa confianza. As eleccións municipais, ahora mismo, salvo que o amigo Sánchez diga outra cousa, que a pode decir, se lle interesa, desde logo diráa, pero, bueno, xa lle contestará o noso presidente Feijóo como debe ser, cunha rotunda victoria nas urnas. Esa confianza témola que ganar, ese obxectivo das eleccións municipais é algo que temos que ter grabado desde este minuto. Son as seguintes eleccións. Parece que queda moito. Quedan prácticamente xa menos de 3 anos, co cual non queda moito se queremos realmente constituir alternativas nos 92 concellos e, sobre todo, nos que non gobernamos. E non puño cifras, pero realmente parece o mellor presuntuoso que as cifras que acabamos de ter nas autonómicas e que as cifras que acabamos de ter nas europeas pudéramos facer un exercicio de autocomplacencia.
Non vos engañedes. A xente sabe moi ben o que vota en cada elección. Sabe moi ben o que vota en cada elección. En como non fagamos os deberes ben feitos nas eleccións locais, os votos non van a aparecer. E, por tanto, ese reto de conformar os millores equipos para gañar nos concellos e recuperar aquelas diputacións que nos faltan e consolidar aquelas que non temos completamente aseguradas, ese é un reto que ten que salir dende hoxe. E, dende logo, o meu equipo, eu mismo e o meu equipo temos ese reto desde hoxe mismo, porque o poder local, o poder popular, o poder da xente, ese é a base de todos os éxitos que veñan a continuación. Eso ten que quedar perfectamente claro. As fórmulas, unidade por encima de calquera pretensión personal, os mellores candidatos, o mellor programa e, sobre todo, escoitar, falar e dar ca tecla das necesidades da xente e ser creíbles para esa resolución. Un exemplo desto é, ou unha reflexión para ir terminando que quero facer, é unha reflexión sobre o Concello de Ourense. O Concello de Ourense é moi importante nesta provincia. Esta provincia, sabedes que un de cada 3 veciños da provincia reside na capital. Reside no Concello. Cuidado. Isto témolo que ter moi claro. E, por tanto, a estrategia, o traballo, ten que ser fundamental en torno ao Concello de Ourense. Nós, nas autonómicas, con o noso presidente á cabeza, fomos quen de parar o populismo. Fomos un populismo baleiro de continuo e démoslle unha lección de que cando hai un candidato e cando hai un programa, a xente vota o Partido Popular. E vota porque lle transmitimos cousas concretas. Asinamos un programa de 12 propostas concretas que son necesarias para a capital. E xa teño que dicir que algunha delas, como a inauguración da caseta de turismo, xa está feita e outras moitas están en marcha, porque a implicación da Xunta e a colaboración das administracións como a Diputación nas que gobernamos son claras. Por lo tanto, frente a contos, frente a bulos, frente a festas, frente a populismo, traballo e rigor para resolver os problemas desta cidade. Este partido é un partido colaborador, un partido que desde as institucións colabora con todo o mundo que queira facelo. Por lo tanto, temos que ter claro esa colaboración que sabemos que é o noso ADN, incluso con quen non quere colaborar. Hai algunha administración que non está gobernada por o Partido Popular que é unha clara mostra de sectarismo, que é unha clara mostra de partidismo. Nós non somos así. Nós colaboramos para sacar os problemas adiante, para sacar os problemas desta provincia. Aí demos outro paso. Fixemos como acabo de dicir, para a cidade en campaña, e hai 8 días fixemos outro avance moi importante en forma de 20 proxectos estratégicos para a provincia, e fixémolo da man do noso presidente autonómico e na man deste compañeiro que vos fala neste momento. E esa é a folla de ruta que temos, folla de ruta concreta, folla de ruta de utilidade, folla de ruta de credibilidade nos tempos que a política está a veces manoseada e maltratada. Nós estaremos ao carón da nosa xente. Tamén teño que reivindicar a nosa responsabilidade para defender os problemas de Ourense. Queridos presidentes, este presidente que lles fala non será o que máis berre
pero será o que máis reivindique para Ourense e para a súa provincia. Eso non llo vamos deixar a nadie, non llo vamos deixar a nadie. As urnas dixeron claramente en todos os procesos electorales quen ganou as eleccións en Ourense, quen ten a representación de Ourense, quen pode falar por Ourense. Por lo tanto, nós, con seriedade, con rigor, con colaboración institucional, vamos defender para Ourense o Partido Popular. Remato xa e non amenazo con repetir os 200 integrantes da xestora, un pouquiño de humor. Vámonos centrar na proposta de romaría anual que ven. Remato, compañeiros. Isto o que acabamos de facer para min éncheme de orgullo. Eu estou seguro que con este partido somos totalmente invencibles. Eu pídovos a toda esa extensa, pero pensada, moi pensada rede de colaboradores que asumades a resposta, asumades a representación máis importante que un ourensano pode ter, un ourensano que lle quera a súa terra, ser o representante do Partido Popular, ser a persoa que reivindique e que sexa útil para a resolución. Así que, compañeiros, non lle podemos fallar a Ourense, escoitar, humildade, traballar e darlle respostas, e outros que berren e que fagan festas. O noso obxectivo xa quedou resumido nas palabras anteriores. Podíamos, decir que somos os que máis representatividade temos, podíamos presumir deso e presumimos. E presumimos, sobre todo, cando algún partido minoritario nos quere poñer vetos que democráticamente son inasumibles. O Partido Popular non o pisa nadie. O Partido Popular ten o apoio da xente e non vamos a asumir ningún tipo de vetos de quen é minoritario. Retos son encher de azul o mapa do Partido Popular nas eleccións locais, levar o noso querido presidente Feijóo por todo lo alto a donde se merece, a presidencia de España, que moita falta nos fai. E xa me adianto, repetir a maioría absoluta do amigo Alfonso Rueda, do noso presidente, que tan ben o está facendo. Vamos a por a segunda maioría absoluta. Quedan marcados os obxectivos, temos un amplio equipo de traballo, vámolo a conseguir sin ningunha dúda. Remato como empecéi, ca palabra máxica, a palabra que sale do corazón. Grazas, grazas, para unha persoa humilde, salida do seu pobo, na vida podía pensar ter este alto honor de representar a provincia. Eu só vos digo que outra cousa non habrá, pero traballo e dedicación por esta provincia téndelo todo. Son Luís Menor. En min tendes o primeiro compañeiro e o primeiro servidor do partido. Moitas gracias.
Ten agora a palabra o presidente do Partido Popular de Galicia, don Alfonso Rueda. Cando queira. Moitísimas gracias. A verdade é que escoitaba ahora decir a Luís Menor que durante a campaña era lóxico, todos estábamos pendentes de como íbamos en todas partes. Cada día era unha pequena aventura, cada día escoitábamos os que nos querían meter medo, non é a palabra, pero os que querían dar a entender sensacións que eu non percibía na rúa, que ninguén percibíamos, os que querían desanimarnos porque non nos conocen, os que intentaron de todo e afortunadamente nada lle saiu. E eu teño que decir que cada vez que viña a Ourense, este Ourense recargaba pilas e sabía que Ourense non iba a fallar como así foi. Por lo tanto, moitísimas gracias polo traballo desa campaña e moitísimas gracias por estar aquí. Hai moita xente, se me permitides, voume referir a dous en especial, pero tamén quero agradecer, porque acabamos de salir dunha campaña. Vexo aquí os nosos 2 eurodiputados que se comprometeron a exercer de eurodiputados galegos e están aquí cumplindo. Por lo tanto, para que sigan facendo, pido un aplauso moi grande para eles, que nos fai moita falta ter eurodiputados que miren por nós, por o Partido Popular. Moitas gracias por estar aquí. Gracias especialmente os podes imaginar a unha persoa que está na súa casa, ademais na súa casa literal, ten Ourense. Podía estar en moitísimos sitios, incluso podía estar hoxe tomándose un pequeno descanso. Pero eu cando falei con ele lle dixen: presidente, o sábado hai un congreso en Ourense, non podes fallar. Tes que vir. A xente vai gustar moitísimo verte aquí. E aquí está. E vamos a aproveitar que está para darlle as gracias por tantas cousas. Darlle as gracias por algo máis de 2 anos tomar esa decisión tan complicada de deixar unha comunidade autónoma que estaba levando dunha maneira excepcional 4 maiorías absolutas para irse no momento en que o partido tiña unha situación moi difícil a nivel nacional e lle pediu que se fora. E gracias tamén por aguantar todo o que tuvo que aguantar durante estes meses. Todo o que vemos desde aquí, e vemos con orgullo que sabe aguantalo, que sabe facelo, que nos dá a esperanza de que isto pode cambiar en España, de que o trato que lle está dando o goberno de Sánchez a Galicia pode cambiar, e ele é a nosa esperanza. E gracias especialmente, porque estamos nesta semana, presidente, por facernos sentir moi orgulloso, por demostrar que non cedes a chantaxes, por demostrar que somos un partido con principios, por demostrar que somos solidarios e por facer de galego máis que nunca. Nos sentimos moi orgullosos, presidente, de ti e de todos os nosos compañeiros e presidentes e presidentas autonómicas que se comportaron como se teñen que comportar. E gracias tamén, teño que dicilo, ao noso protagonista de hoxe. Ten razón. Tiñamos que facer este congreso. Os partidos, as organizacións que funcionan ben, que ofrecen credibilidade hacia dentro e hacia fora, teñen que estar organizadas. E, polo tanto, era necesario facer este congreso. E era necesario este congreso para que o Partido Popular na provincia de Ourense estivera ben plantado no territorio. Ao final, as persoas pasamos. O que importa é atender os territorios aos que nos dedicamos. A provincia, a cada concello, a nosa nación. Ao final, isto é unha sucesión de relevos. Eu collín un relevo ganador, que me deu o presidente Feijóo. E estou seguro que se non me hubiera dado nas condicións que me deu, tería moi difícil ou prácticamente imposible.
Eu espero que ora coller un relevo tamén de alguén que non lle quere dar, pero cando lle colla o relevo a Pedro Sánchez, aí sí que vas a ter que traballar moitísimo máis do que traballei eu, presidente. E Luís Menor colle un relevo tamén. Luís Menor colle o relevo dun político de raza, dun político que traballou con acertos e con errores, con moitísimos máis acertos que errores. Errores temos todos, e acertos non son tan fáciles. E mantivo o partido nesa posición ganadora durante moitísimos anos, nesa posición de unidade, nesa posición onde cada vez que hai unha elección a xente vai a ver se Ourense quedou de primeiro, de segundo e se queda de terceiro. Parece que non tivo un resultado espectacular, sempre nos resultados espectaculares, nos récords de apoio, xunto coa presidenta de Lugo, que está aquí, e sabes o que me está mirando así de reollo. A mí esta competición entre o Lugo e Ourense me encanta pola conta que me trae, como podedes ver, me encanta. Pero, que decía Luís, que colles ese relevo ganador. Imposible estar hoxe aquí todos unidos, con ilusión, con forza, ante os novos retos, se non tiveras unha situación que cho permite. Por lo tanto, eu quero facer un recoñecemento moi especial, porque o merece, porque é de xustiza e porque todos o coñecemos ben, para o traballo que fixo Manuel Bartar durante tantísimos anos. Gracias, Manuel, que non sei onde estás. Moitísimas gracias. E felicidades ao novo presidente. Hai moito traballo detrás desta victoria. Cando vemos os resultados, había unha sola candidatura, bueno, moi ben, un resultado apabullante. É o de menos. O importante é o que nos levou hasta aquí, como a conseguiu. Eu coñezo moi ben a Luís Menor, efectivamente, el fixo o seu currículum administrativo conmigo, desde o posto base nunha delegación, posto base con responsabilidades políticas, xefatura territorial, ata despois ser un magnífico secretario territorial, un magnífico e innovador director xeral de Emerxencias Interior, un alcalde do Pereiro que tamén colleu ese relevo ganador, presidente da Diputación dende hai un ano. Isto non se consigue por casualidade. Aquí hai moito traballo, moita humildade, moito escoitar, moitas horas, efectivamente, retiradas á familia e moitas ganas de triunfar. Probablemente estaría moito máis cómodo se ele era senador, deixou o Senado, era alcalde do seu pobo sin ninguna discusión e podía dedicarlle todo o tempo do mundo ao seu pobo. E os veciños que están ali é Sagrada do Pereiro, non? Seguro que saben entender perfectamente. Pero decidiu meterse a traballar, un gran traballo, un gran equipo, e cando hai traballo e cando hai equipo chegan os resultados, e efectivamente teñen que chegar. Eu lle poño deberes, como mos poñen a min, como cada un de vos que estades aquí, que sodes alcaldes, alcaldesas, moitos de vos candidatos, poñedes deberes a xente que va na lista, vos los poñemos a vos. Isto funciona así, a política tamén son resultados despois de moito traballo. E, polo tanto, os resultados van chegar, e as victorias van chegar. Van chegar as victorias, por certo, e vou dicir unha cousa, que ese bloque enfurruñado que hai por aí non lle gusta moito, mañán vai chegar a victoria da selección. Por lo tanto, animemos desde aquí que somos moitos para velo e para empusalo. Imos traballar. Eu sei que a Xunta e, por suposto, o Goberno Central ten moitas cousas pendentes con Ourense. Sei que hai moitas cousas por facer. Sei que é moita a tarefa, pero por iso é o que pido dedicación, responsabilidade, coordinación, lealdade para poder facela. Xente que che marque o camiño, xente que che diga isto é o que hai que facer, por aquí ides ben, se hai que rectificar, se rectifica, non pasa nada. Pero esta provincia hai que dedicarlle moita atención, efectivamente. Esta provincia que lle dá o Partido Popular, cada vez que lle pida confianza, esa confianza abrumadora, 50% dos votos. Me deu a mí, cando lle pedín esa confianza de 3 meses, merece moita atención. Por lo tanto, Luís, eu che pido que sigamos como facendo o que fixemos hai 2 semanas, cando tivemos ese encontro, cando chegamos a acordos e cando nos dimos conta de que é moitísimo o que queda por facer.
E creo que así hai que traballar, e iso que a xente espera de nós. Os que crean que gritando, dando espectáculo, facendo o que faz e ao final non faz nada, esa é unha solución, esa non é unha solución para nada. Todos os paripés que estamos vendo, que vimos estas últimas semanas, todos eses postureos, todo ese decir que queres salvar algo, cambiar situación sin querer cambiar nada, eso o deixamos para os demais. A mí fai moita gracia cando nin o PSOE nin o BNG se explican por que gañamos as eleccións sempre con ese apoio tan mayoritario en Ourense. Simplemente porque facemos exactamente o contrario do que queren facer eles. Nós estamos hoxe dedicando aquí este mañán de sábado a organizarnos. Esa está, hai que salir ben organizados, ben unidos e empezar a traballar cara fora. Facer exactamente o contrario do que fan eles, estar todos os días do ano, as 24 horas do día, 365 días, mirándose para o ombligo, preguntándose que lles pasa, incurrindo en contradicións, ás veces sacándose a careta, ese bloque que vai de suave, ese bloque que intenta disimular, ese bloque que na campaña parecía unha cousa ou intentaba parecer unha cousa diferente a que era, é o mesmo bloque, hai que decilo, aniversario de Miguel Ángel Blanco, que va en listas con Bildu. E vamos a repetilo sempre, e moito máis nun día como o de onte, donde celebramos, por desgracia, celebramos o seu recordo e lamentamos tantísimas cousas. Ese BNG que se reuniu a semana pasada en Santiago sacouse a careta, o Photoshop de 3 meses antes e vimos o que é. É o mesmo en Santiago, en Coruña, en Ourense, en Lugo. É o BNG monolingüista, imposición. É o BNG independentista. É o BNG que ten como obxectivo a República Comunista, pero todo isto o teñen aí. Todo isto non o poden negar, porque é o que hai, é o seu ADN. Este é o BNG que tedes aquí tamén. E o BNG que perde moito tempo. Manter estas posturas en pleno século XXI exixe moito traballo para dentro e moi pouco traballo para fora, porque saben que fora esas cousas, cando de verdade se coñecen, non se aceptan en absoluto. E ese Partido Socialista que iniciou o postureo na cidade de Ourense hai un mes e que se veu enseguido o primeiro, é o mesmo Partido Socialista, e creo que despois deso non hai máis preguntas, señoría, que cando dixemos que éramos responsables e queríamos que seguira gobernando a estabilidade do Partido Socialista en Carballiño, dixeron que preferían perder a alcaldía a gobernar co Partido Popular. Ese é o Partido Socialista en Ourense tamén. Ese é o Partido Socialista amenazando os seus de expulsión simplemente porque gobernan co Partido Popular. Eu creo que Galicia é outra cousa, somos outra cousa, polo menos a Galicia que entende o Partido Popular. Eu creo que traballando en conxunto imos atopar as solucións, e desde logo que vou facer na Xunta de Galicia, o que lle vou pedir a Luís que faga dende a Diputación e o que lle vou pedir a cada un dos alcaldes e alcaldesas portavoces da oposición que estades aquí. Que traballemos como a xente espera que temos que traballar, que lle demos moito valor á palabra dada na vida e, polo tanto, tamén na política, é moi importante. E se dicimos que hai que facer unha cousa, se quedamos en facela, hai que, polo menos, intentalo. E se pode ser facela. E o servicio público, a xente nos pon nos postos para que xestionemos, para que solucionemos problemas, non para que discutamos entre nós, non para que inventemos problemas onde non existen ou aumentemos os problemas. Moito máis será incluso do que son. Para iso, como os dicía antes, están os demais. Esa Galicia calidade, esa Galicia cada vez máis de moda, ten que serlo porque ten o que se merece. Por iso tamén, efectivamente, Luís, igual que ti dis que reclamarás o que faga falta diante de quen faga falta, incluído a Xunta de Galicia, e eu sou o primeiro en entendelo, e sempre que poda atendelo, eu digo, e xa cho digo, Alberto, porque ti serás presidente de España, que reclamaremos aquí, lle pese a quen lle pese, e ora hai moitísimas reclamacións que facer, todo o que Galicia merece do Goberno de España e que non nos están dando porque o están dando noutro sitio, donde interesa, donde hai hipotecas. Eso sí que ceden a chantaxes e aquí non imos tolerar que se ceda a chantaxes ou polo menos que se ceda no noso persuicio. Por tanto, a centralidade, a estabilidade, todo o que supón Galicia é o que expresa este Congreso. Por iso estou tan contento e creo que era necesario facelo.
E se queremos que Galicia funcione, siga funcionando, como decía o noso eslogan de campaña nas autonómicas, a Galicia que funciona, aquí está a solución, aquí está o remedio, aquí está a receta. E se Galicia funciona, Ourense vai funcionar, e Ourense vai progresar, e é necesario que progrese, é necesario que recupere terreo perdido. O estilo Galicia, ese estilo do sentidiño que tanto lle fastidia aos da oposición cando decimos, que é iso do sentidiño? Pois o sentidiño é ser como somos os galegos, pensar as cousas e despois facelas, e non perder o tempo en cousas que non importan nada. Eu, dende logo, vou seguir así, e creo que todos debemos seguir así, e creo que a xente, por suposto que estades aquí, pero moita xente que está observando a ver que están facendo estos do PP esta mañán do sábado aquí, en pleno mes de xulio, neste pabellón, están esperando que fagamos eso. Algúns para que nos equivoquemos. Eses os primeiros que lles imos a demostrar que non nos equivocaremos se facemos as cousas ben. E esa inmensa maioría de xente que nos dá o seu apoio elección tras elección, que nos dá a súa confianza, aínda que ás veces pensa que podíamos facer millor, e por suposto podemos facer millor, esa é a xente que temos que atender especialmente. E demostrarlle, amigos e amigas, que eles existes o millor. Eu me alegro moitísimo de que un compañeiro leal, traballador, con sentidiño e ourensán hasta médula, vaya a ser a partir de agora o voso presidente. Moitísimas gracias, Luís, gracias a Alberto por estar aquí, que Ourense funcione, que Galicia funcione e que España empece a funcionar canto antes. Moitísimas gracias e moitísimo ánimo, Alberto Núñez Feijóo. Gracias, amigos. Pechamos este congreso ca intervención do presidente nacional do Partido Popular, don Alberto Núñez Feijóo. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias a todos por estar aquí. Grazas ao flamante novo presidente do Partido Popular de Ourense pola súa invitación para estar neste congreso, pero sobre todo polo seu liderazgo, froito do traballo, da aprendizaxe constante e continua e sobre todo do compromiso de unir o partido. Como os podedes imaginar, queridos compañeiros, para min é unha honra poder asistir a este congreso. É unha honra facelo como presidente nacional para recoñecer que Ourense é unha peza clave no partido en toda España, para recoñecer que Ourense sempre tivo un protagonismo electoral moi superior á media do conxunto do Partido Nacional en toda España, pero tamén é unha honra personal asistir como un ourensán máis. A vida é certo que te pode levar por distintos lugares, pero se non sabes de onde ves, nunca vas a chegar ao destino que te propós. Por eso quixera felicitarlos a todos en este congreso. Todos, e digo todos, de principio a fin estuvechedes á altura. E por iso quero comenzar recoñecendo a dirección saínte as dúas grandes cousas que fixo. En primeiro lugar, xestionar o partido durante moito tempo con acerto. E, en segundo lugar, entregar o relevo cunha enorme xenerosidade para que Ourense siga sendo o principal partido da provincia, pero, sobre todo, queridos amigos, para que o Partido Popular de Ourense siga sendo o principal partido dentro de toda a estrutura nacional de España. Moitísimas gracias, senador Baltar. Moitísimas gracias a todos os equipos que trouxeron
o partido ata aquí. Amigos, o partido de Ourense é unha máquina electoral. Unha máquina electoral porque sabe conectar coa xente. Me agrada moito ver ese eslogan que acredita realmente que foi o Partido Popular de Ourense desde fai moitas décadas. Cando conectas coa xente e a xente se ve reflexada no que dices, no que faz, automáticamente esa relación de confianza entre os votantes e os dirixentes é unha relación sólida que se convirte en victorias. Mirad, antes xa me parecía que Ourense é unha máquina electoral, pero ahora, despois de recorrer todas as provincias de España e tamén moitas cidades de España, dime conta e reafirmo que Ourense é unha máquina electoral para o Partido Popular. Os resultados nunca son froito da casualidade, en ningún aspecto da vida. Ninguén aproba porque sí, ninguén consigue un récord deportivo porque sí, ninguén consigue conquerir un obxectivo profesional por casualidade. Por tanto, os resultados non son froito da casualidade. Son froito, en primer lugar, da aportación persoal. Desa aportación persoal, cada un cumplindo os seus obxectivos que se confirma e contrasta e se convirte nunha logro dun gran equipo. En este equipo son necesarios todos. Cando nun partido se deixa atrás unha parte do equipo, ese partido ten unha enorme perda que pouco a pouco será consolidando con pérdidas nas urnas. E por iso non pode parecerme máis acertada a elección de Luís Menor para poñerse ao fronte. Por que? Explicou a súa traxectoria política, persoal, administrativa. Primeiro, porque adicouse a traballar. Segundo, porque adicouse a formar e a formarse. E, por suposto, tamén porque sabe de que fala. Non ven aquí a aprender, non ven aquí a innovar, ven aquí a poñer a disposición toda a súa carreira profesional, administrativa e política a disposición de un proxecto político. Pero, ademais de todo isto, que ten unha importante forma de entender as cousas, que é a unión. Mirade cando nos unimos e cando isto vai ben. Ten claro que os pasos máis longos e máis firmes non se fan individualmente, senón colectivamente. Hai unha nova etapa, pois, que empeza agora, que temos a sensación e a confirmación, unha vez que finaliza o Congreso dentro dos próximos minutos, que acertamos. Que acertamos. Non abrimos, pois, unha etapa de incertidume dentro do Partido Popular de Ourense, senón que podemos saír de aquí dicindo o Partido Popular de Ourense queda nas mellores mans. Vamos a traballar tranquilos para construir e seguir construindo esta forza política mayoritaria. Muchas gracias, nos vemos al salir. Digo que, como comprenderéis, para mí, esta provincia y esta ciudad, lo decía el presidente de la Xunta, no es una ciudad cualquiera. Ourense es mi principio y también mis principios. Y por consiguiente sé que todos los que nos educamos en la provincia, nacimos en la provincia, y los que vivimos aquí, nos han enseñado algunas cosas que bien vale la pena recordar porque son tus compañeros de viaje. En primer lugar, la importancia del esfuerzo. En segundo lugar, el valor del compromiso. En tercer lugar, intentar hacer las cosas bien de acuerdo con tu conciencia. En cuarto lugar, tener la ambición justa partiendo del principio de humildad. Después, sentirse capaz de ponerse objetivos difíciles con el interés de conseguirlo. Y no olvidar nunca de dónde vienes ni lo que eres. Y os puedo asegurar que yo no voy a olvidar esos principios.
me han acompañado en la mayor parte de mi vida y siguen formando parte de la estructura y de los cimientos de mi actividad política. Queridos amigos, soy orgullosamente español, soy orgullosamente gallego y, como dicen en las grandes capitales, soy orgullosamente de provincias, soy orgullosamente de Ourense. Amigos, Luis Menor tiene el cometido de que Ourense se haga escuchar y sé que el presidente Rueda lo hará. Lo hará porque el presidente de la Xunta tiene que escuchar siempre a Ourense, si quiere seguir siendo presidente de la Xunta. Y podéis tener por seguro de que los ourensanos no vais a estar solos en el propósito de ocupar el lugar que os corresponde. Y por eso, mientras yo esté al frente del Partido Popular en España, Ourense tendrá el lugar que le corresponde. Algunos creen que España es solo el puente aéreo entre Barcelona y Madrid. Hay otros que solo atienden a lo que les conviene, lo que les dice una parte de la población española, dejando atrás la mayoría de la población española. Hay quien, como el señor Sánchez, cree que la política empieza y termina con él mismo. Pero a España la hace más grande la suma de todos. A España le hacen más grande los pequeños concellos, como los más de 90 que hay en esta provincia, y que la inmensa mayoría de los partidos políticos que se presentan a las elecciones ni los conocen. Y a España le hacen más grande provincias como Ourense, que son tan importantes como las que más. Y como hoy digo estoy en casa y estamos en confianza, permitidme que me refiera a algunas cuestiones personales y también profesionales. Queridos amigos, en la tierra de mi principio y de mis principios, me reafirmé en una serie de compromisos y convicciones. En primer lugar, precisamente sobre mis principios. Os puedo asegurar que nunca he intentado imponérselos a nadie. No somos intransigentes ni nos creemos con la razón absoluta. Tampoco nos gusta el pensamiento único. Pero los españoles pueden estar seguros que vamos a defender nuestros principios. No se van a sacar a subasta, como hizo este gobierno para ser investido. Ni se van a someter a la amenaza de nadie. Y cuando digo nadie, es nadie, cueste lo que cueste. Esos son unos principios, queridos amigos. Lo demás es pura conveniencia. Allá quien quiera comportarse como el independentismo haciendo chantajes a la nación. Allá quien quiera montar espectáculos de inmadurez como si fueran de Sumar o de Podemos. Allá quien solo piense en su interés personal como si fuera Sánchez. Allá ellos. Yo tengo muy claro que no soy Pedro Sánchez ni para España ni para el conjunto de votantes, voten a quien voten. Al PP, a Vox, al PSOE, a los que quieran votar. Quien pretenda un espectáculo, que no cuente con nosotros porque nos dedicamos a las cosas serias de la gente. Y quien solo piense en sí mismo, que sepa que nosotros a lo que estamos es al conjunto de España. No a nuestras cuitas, ni a la forma de conseguir un puesto, ni a la forma de comprar la presidencia. Lo segundo a lo que quiero referirme es también relativo a los principios. Llevamos mucho tiempo defendiendo la igualdad, porque la igualdad es uno de los cimientos del Estado de Derecho y, en consecuencia, la democracia. Llevamos mucho tiempo defendiendo la igualdad de todos los españoles porque creemos en ello, porque pensamos
que todos los españoles, con independencia del pequeño pueblo donde nazcan, tienen las mismas oportunidades. Porque España es una nación y como nación nadie puede ser más que nadie. Y porque con este gobierno se hace más necesario que nunca reivindicar la igualdad de los españoles. Y de igual forma, los mismos que han ido contra la igualdad ahora pretenden recortar las libertades de los españoles porque no les sienta bien que la justicia, que la prensa, que la oposición o que los ciudadanos actúen con independencia y no al dictado del gobierno. Pues he de decir que igualmente estos que no respetan la igualdad nos tendrán enfrente, defendiendo a España como una nación de ciudadanos libres e iguales. Y del mismo modo que no estamos dispuestos a renunciar a la igualdad y a la libertad de los españoles, tampoco vamos a renunciar a la solidaridad que hace España ser lo que es. España avanza cuando compartimos las ilusiones, las esperanzas, los problemas y las inquietudes. Y es nuestra idea de España. La idea de España que tiene el Partido Popular es apoyarse los unos a los otros, no mirar hacia otro lado cuando hay problemas y no dejar a nadie tirado. Yo no sé qué idea de nación se tiene. Cuando se antepone el interés particular al interés general, cuando se pretende desatenderse de los problemas reales, cuando no existe la más mínima sensibilidad. Pero, desde luego, esa idea de nación que es la parecida a la que tiene el señor Sánchez no es la nuestra. No estamos en política para desatender los problemas de los ciudadanos. Estamos en política para gestionar y, si es posible, para solucionar los problemas de la inmensa mayoría de los ciudadanos. Insisto, España es una nación de ciudadanos libres, iguales y solidarios. ¿Patriotas? ¿Patriotas de dónde? Cuando se pretende renunciar a lo que somos. Nos oponemos a una visión egoísta del país. ¿Por qué? Porque llevamos padeciendo desde hace mucho tiempo el egoísmo de algunos que utilizan nuestro país para sus objetivos personales. Y aquí está lo tercero que os quería trasladar. Y me quiero referir a la oposición. Hoy España tiene un gobierno comprado. Han comprado el gobierno con las prebendas que le han dado a los partidos minoritarios. Y parece que también ahora va a haber una oposición a la oposición. Pues bien, que tenga muy claro el gobierno que nuestro sentido de Estado también incluye hacer oposición a la decadencia y a la parálisis del gobierno de España. Que seamos solidarios implica que combatamos democráticamente al que solo mira por sí mismo. Que seamos responsables implica que denunciemos la irresponsabilidad. Y que seamos oposición implica que mostremos que hay una alternativa. Ninguna cortina de humo, propiciada por ninguna pinza, va a evitar que el gobierno responda por los presuntos casos de corrupción que habitan en el Palacio de la Moncloa. No lo van a evitar, por muchas pinzas que haya. Queridos amigos, ningún acuerdo puntual va a permitir que dejemos que tomen el pelo a los españoles, colonizando las instituciones y poniendo un tezanos en cada una de las instituciones del Estado. Amigos, lo último que se les ha ocurrido es proponer un ministro al frente del Banco de España. Pues que no cuenten con el PP. Con eso no. Sánchez pretende repartir el Consejo de Ministros en las instituciones del Estado. Eso no es lo que el Estado precisa y necesita.
Y también diré que ninguna urgencia asistencial va a impedir que sigamos rechazando una política migratoria irresponsable. Claro, estar en el gobierno es gestionar, no repartir los problemas. Estar en el gobierno es tomar decisiones, no echarle la culpa a los demás. Estar en el gobierno es ejercer el liderazgo y proponer propuestas que le valgan a la mayoría. Por eso, queridos amigos, cuando no se ejerce el gobierno, se practica demagogia. Y nosotros no asumimos las demagogias. Se ve que el PP ahora tiene una nueva oposición. Allá ellos. Pero este gobierno va a seguir teniendo oposición. Por supuesto que sí. Y sobre todo los españoles van a tener una alternativa. Este partido tiene hambre de cambio y victoria, porque la mayoría social en España tiene hambre de cambio y victoria. Y si consolidamos esa mayoría social en una mayoría electoral, habrá cambio y victoria. Lo vamos a demostrar y lo estáis demostrando en las comunidades autónomas, como en Galicia. Se decía que no íbamos a ser capaces de conseguir otra mayoría absoluta. Que 4 eran muchas, que 5 eran imposibles. Se ha conseguido la 5ª mayoría absoluta. El equipo del presidente Rueda ha sido capaz de traer nuevos proyectos, nuevas ideas, nuevos folgos para construir un partido que es el relevo de otros muchos partidos, desde el presidente Albor y el presidente Fraga. Y vamos a mostrar a los españoles que hay otro camino si avanzamos unidos. Porque, amigas y amigos, que el PSOE no se las prometa muy felices con el nuevo capote que le han dado los dirigentes nacionales de Vox. El cambio es imparable. Ellos se han equivocado de persona planteando un chantaje, pero nosotros no nos vamos a confundir ni a equivocar, ni de adversarios, ni de prioridades, ni de objetivos. Nuestros adversarios siguen siendo la parálisis, la decadencia y el deterioro del gobierno y de las instituciones que ocupan. Nuestras prioridades siguen siendo los españoles y nada más y nada menos. Los españoles que ya están cansados de que sean el segundo plano porque el primero lo ocupan las cuitas y los intereses personales de los dirigentes de los partidos. Nuestro objetivo es ofrecer a España no otra oposición, sino otro gobierno. Ese es el objetivo que nos pide la gente en la calle y a esos le vamos a responder cumpliendo nuestro objetivo. ¿Sabéis qué? Un gobierno al servicio de los intereses de la nación y de nadie más. Un gobierno firme en sus principios. Un gobierno que defienda la igualdad y la libertad de todos los españoles, vivan donde vivan. Un gobierno con valores como la palabra solidaridad. Un gobierno para todos y no de unos contra otros. Un gobierno con un presidente libre que solo se debe a los ciudadanos y a nadie más. Ese es el gobierno que le vamos a ofrecer a los españoles. Queridos amigos, aquí me conocéis mejor que nadie, con mis escasas virtudes y mis bastantes defectos. Y sabéis que así he actuado durante toda mi vida y lo voy a seguir haciendo. Y lo seguiré haciendo desde esa libertad. Yo te digo, presidente Rueda, que sigas ejerciendo la tuya, que sigas priorizando los problemas de Galicia, que sigas gestionando con rigor esos problemas y que cuando esos problemas excedan del ámbito autonómico se los plantees al Gobierno de la Nación, sea quien sea el presidente del Gobierno de la Nación. Y también te pido, desde esa libertad, como están actuando los presidentes de las comunidades autónomas, tus compañeros, que han tomado decisiones que saben que se deben a su gente y que no les importa poner en riesgo la presidencia de la comunidad autónoma,
si así siguen sirviendo a los ciudadanos de esa comunidad autónoma. A esos queridos amigos les mandamos un abrazo. A todos ellos estamos con ellos. Y desde esa libertad te digo, Luis, que defienda los intereses de esta provincia, como lo has dicho, por encima de cualquier circunstancia, siendo sensatos en los planteamientos y ambiciosos en los objetivos. Y desde esa libertad os aseguro que seguiré ejerciendo mi responsabilidad dentro de los principios y de los compromisos que he asumido delante de vosotros, de los cuales no me va a desviar nadie. Y desde la libertad abrimos las puertas de este partido para dejar salir de nuestro proyecto a quien pretenda que no seamos libres, pero para dejar entrar en este partido a todos aquellos que creen que España necesita un gobierno mejor. Aquí tienen su casa. A todos aquellos que quieren un cambio de gobierno, este es su partido y esta es su casa. Sé que hay ciudadanos que no pueden entender lo que hemos vivido esta semana, lo comparto. Y hay ciudadanos que pueden presentar una cierta decepción por si se frustra el cambio. Yo quiero decirles a todos ellos que el cambio es imparable. El cambio es imparable porque se escucha en las calles de España, porque se pide en los lugares más recónditos de la nación y porque ese cambio va a llegar, porque España no es como el gobierno. España no es como sus socios. España es mucho más grande, mucho más solidaria, mucho más responsable. España es una gran nación a pesar del gobierno actual y lo va a seguir siendo y la vamos a servir hasta el final. Mirad, que haya partidos que se aparten del cambio es cosa de ellos, pero la mayoría de los españoles creemos que este país es mucho mejor que el desgobierno que tiene. En el cambio cabremos todos. En este cambio cabrán todos los votantes del Partido Popular. También miles y miles de votantes decepcionados del Partido Socialista. Y caben también los que no entienden la deriva de los dirigentes de Vox, haciéndole favores al gobierno más disparatado de la nación española en toda su historia. Todos esos cabrán en el cambio. Tenemos partido en España. Tenemos partidos en España que se empequeñecen. Partidos como el Partido Socialista que se reducen a una persona. Coged el coche, viajad por España y veréis en qué se ha convertido el Partido Socialista. No gobiernan en las comunidades autónomas. Donde gobiernan con los independentistas. Coged el coche y comparad aquel Partido Socialista, partido de Estado, con este partido individual e individualista del señor Sánchez. Pero también hay partidos como los independentistas que quieren recortar el país. Hay partidos como Podemos y Sumar que están permanentemente enfocados en sus batallas internas. Y partidos como Vox, en el que parece sobrar todo lo que no sea la facción que controla el partido. El Partido Popular es cada vez más amplio. Y es cada vez más amplio porque este partido es la casa de los demócratas, la casa de los españoles, la casa de los constitucionalistas, la casa de la gente que se toma el país en serio. Por tanto, ellos a lo suyo, que son ellos mismos, y nosotros a lo nuestro, que es España. Queridos amigos, cuando uno está acompañado por los españoles, puede decir aquí, en Galicia, que nosotros a lo nuestro, que es España, que nosotros a lo nuestro, que es Galicia, que nosotros a lo nuestro, que es Ourense, y como nosotros estamos a disposición de todos, la gente nos pedirá seguir trabajando. No os preocupéis por lo que ocurra. Si sois capaces de plantear una alternativa,
vamos a confiar en vosotros y sois más necesarios que nunca. Por eso, queridos compañeros, querido Luis, querido Alfonso, gracias por lo que hacéis, por Ourense, por Galicia y por España. Muchas gracias y mucho ánimo.